O Porto do Xufre contará cun novo pantalán destinado aos barcos bateeiros. O proxecto xa foi adxudicado por Portos de Galicia por un importe de 3,5 millóns de euros e os traballos arrincarán no mes de setembro. A empresa adxudicataria di que no mes de setembro, eu calculo que a finales de setembro, estarán ali as pontonas para empezar a pilotar e poner despois os pantaláns. Os pantaláns, lóxicamente, non se construen no porto, sino que é nunha factoría e despois se trasladan ali. O pantalán contará con 126 novas prazas destinadas a este sector. Neste encontro, Portos de Galicia recolleu ademais novas suxestións dos representantes dos bateeiros, co obxectivo de mellorar o proxecto. Pois algún pequeno axuste que hai que facer, porque ao mellor en materia de dimensión das embarcacións, pois ao mellor convén na fase de execución da obra, pois facer máis amplo algún dos espazos entre fingers, etcétera, etcétera. E eu creo que desde ese punto de vista foi unha reunión moi positiva. Sempre desde a Consellería do Mar en contacto e en consenso co sector profesional. Os traballos prolongaránse durante o inverno e o seu remate dependerá en gran medida das condicións meteorolóxicas que se dean nos vindeiros meses. Hai que poñer en marcha os traballos de coordinación, habrá que retirar algunhas embarcacións, algún fondeos, habrá que baleirar unha parte desa dársena para que se poidan instalar as novas infraestructuras para dar servicio á flota. Durán destacou que Galicia rematará o 2018 con preto de 1000 prazas de amarre novas construídas por Portos de Galicia.